Cansado de deixar centos de desfeitos tirados por toda a súa célula e ser demasiado perezoso como para que lle importe? Pois non se preocupe, con o noso novo produto, os lisosomas, os seus problemas serán cousas do pasado. Cos nosos novos e mellorados lisosomas, creados no aparato de Golgi, garantizamos unha eficiencia do 100%, xa que leva todo tipo de enzimas e dixere lípidos, carbohidratos, proteínas e ácidos nucleicos. Ademais, tamén pode fagocitar bacterias. Mire todos estes órganos inútiles, non se comparan en nada aos nosos lisosomas. Antes tiña moitísimos problemas de espazo, pero agora non teño que preocuparme por ser responsable nin organizar a miña vida. O lisosoma non é máis que unha membrana rachada de enzimas digestivas. Outro día creúseme o chan e fixe un burato que no da película de Alien. Teño moi contento o veciño. Meu Deus, non sei como puiden vivir sin el. Agora non teño que preocuparme por sacar ao meu retículo endoplasmático nin recoller os seus restos, xa que o fai todo por mí. Todos os seus problemas e preocupacións desaparecerán nun instante, sen que vostede teña que mover un só dedo. Compre xa o noso produto por só 1.499 euros e de regalo levarás este bolígrafo sen tinta. Non había presuposto para máis. Compre xa o noso produto